As clases de segundo A e B de bacharelato inspiradas e ambientadas nos anos 70, década de ouro da música disco en todo o mundo, dos pantanóns de Campá e do nacemento de Star Wars. Aproveitando ademais que este o noso último ano, deleitaremos con cancións míticas, nada de chambea, de grupos aínda máis míticos como son Queen, ABBA, AC/DC ou Earth, Wind and Fire. A clase de segundo A bailará un mix de cancións entre as que destaca YMCA e a clase de segundo B outro mix de cancións que inclúe It's Raining Men. Pero antes veremos un resumo dos acontecementos máis destacados da época. Xa sexan de ámbito político, social ou cultural. Esperamos que vos guste. Resign the presidency effective at noon tomorrow. Vice President Ford will be sworn in as president at that hour in this office. Franco. Para el mediodía, el rey don Juan Carlos I sancionó la Constitución. Los sueños que llevas en ti, si en todo momento en tu caminar la vida es llenado de amor y verdad. Eres como el agua de mi Díselo bien claro. Díselo, parcero. Mi hermano. We will
Stay alive, stay alive.